do árbol. Bueno, pois cando facemos aquí un acodo, o que facemos é cortar a codia do árbol un pouco, un centímetro ou así. E como para arriba xa foi o xilema e está volvendo para baixo o floema por aquí, como nós lle cortamos aquí a piel e quedou sin piel, todo ese floema, o sea, todas esas sustancias que transformaron as follas en alimento, vaixe a quedar anclado aquí. Que pasa? Que nós isto, se o cubrimos con un pouco de terra empapada, facémoslle unha bola. Primeiro facémoslle o corte, depois facémoslle a bola. Despois cubrímolo ou con un papel de aluminio ou con un plástico, ou hai quen lle pon unha botella ou de plástico. O importante é manter a humedad aquí constantemente, que non quede nunca seco durante ao menos un mes e medio. Mais ou menos, depende da forza que teña o árbol e depende tamén do tipo de árbol que sexa. Entonces, na parte de aquí, onde fixemos o corte, van a empezar a salir unhas raíces, moitas raíces, porque como se cortou o flujo de floema hacia baixo, o que fai é emplear a energía botando raíces, porque hai un corte aí. E se mantemos isto húmedo, as raíces van a facer o seu traballo moi ben. E despois, cando xa teña raíces, nós cortamos a rama por aquí e automáticamente temos un clon exacto do árbol que queremos conservar.